Vemos volver a Castelao na no primeira reportaxe, vemos volver tamén as obras de Francisco Azurei no Día das Artes e agora seguimos o rastro dos migrantes, dos refugiados que un día eh, tiveron que fuxir do seu país. O Instituto da Historia Contemporánea da Universidade Nova de Lisboa desenvolve o proxecto HELP eh, no Concello Alentexano de Barrancos. Eh, Dirixindo este proxecto está Xuxo Allán, así que quen que é mellor que el para falarnos desta busca. Como está, Xuxo? Hola, que tal? Busca emocionante a desta de semana da que nos vas falar. Pois pues se, sí, aparte estamos no mes de abril, ¿no? que se comemoran nos 50 anos da Revolución de Abril eh, Barrancos demostrou ser terra da fraternidade precisamente no ano no 36, o povo de Barrancos, non, porque acolleron a case un milleiro de refugiados españoles, nenos, mulleres, eh homes, eh finalmente o exército portugués reuniu nos nun, nun campo de concentración realmente aí na terra da coitadiña, pero nunhas condicións realmente Bueno, lamentables, ahora me contas, ¿no? antes de isto eh, eh, situamos un pouco o proxecto que está dentro dun proxecto internacional uh -huh. eh baixo título de Help, un pouco que o que se De... Ben, pois pues, bueno, na senda arqueológica internacional hai arqueólogos, por exemplo, no deserto de Sonora, eh Randy Magaire, que están a estudar o rastro que deixan os migrantes, no? Ou no Mareseo tamén, Janis Jamilakis, digamos que é un é un tema que está moi en boga porque nos conecta ao pasado ao o pasado co presente. E no caso da Guerra Civil Española, coñecese os casos pois pues, dos refugiados no sul da França, non, cando acabou a guerra, ou os que marcharon ao Norte de África, pero este caso en concreto é bastante máis eh descoñecido. Estamos en setembro, eh outubro do ano 36, as tropas mm. franquistas de Jaugo avanzan por Extremadura, entón, bueno, hai unha serie de poboacións relacións linderas con Portugal que quedan embolsadas, no Entón, mm -hmm. como se están cometendo moitos asesinatos, non? Na retagarda, hai moito pánico, moito medo, pois un contingente de mil persoas chegan ao río Ardila, que é a fronteira, digamos, natural entre España e Portugal, e o tenente Seixas, que é o, encarga, o encargado o do sexto portugués de defender a fronteira, desobedece o ditador a Salazar e deixa pasar por costeos humanitarias... O ditador non aceptaba... Non, o ditador por sistemas, xa sabemos, na lista pasaba iso, todos os refugiados mm. en Portugal eran devoltos pola policía política e acababan en maus das forzas represivas fascistas españolas, no? Eh, isto foi moi interesante porque bueno, estiveron con os 15-20 días ali e finalmente foron evacuados en tren a Lisboa en un trasatlántico en Oniasa, foron levados a a, a Tarragona, a zona republicana. E ese mesmo día Salazar rachou relacións coa República Española recoñeceu a a Franco, no? E o tenente Seixas foi represaliado, é dicir como slinder portugués, no? Eh, Vaya. de feito unha historia bastante dramática. Eh, así. estades eh empezando, non sei, o proxecto, sí. se os estades traballando alí, na verdade, eh coitadiña? Sí, a de coitadiña, bueno, estamos no alentejo, un sistema latifundario, ¿no? eh, bueno, pues, os terratenentes viven aí nesa quinta que foi ocupada polo exército portugués. Entón, claro, cando os refugiados atravesan o río, mm. Pues, moitos se refugian en, nas ruínas do castelo de Noudar, ou na ermida de San Jens, en Covachas, en distintos sitios, entón, ao final, o que fai o tenente seis é concentrar a toda esa xente nesa herdada de coitadiña. Entón, claro, é como unha volta a prehistoria, é dicir, temos que ver que xente que está a 45 grados de temperatura, eh, refugiada entre a ce Piñeiras, eh, Abelairas, Amendoeiras, construen así como choupanas paleolíticas improvisadas, non? Eh, bueno, é un auténtico reto metodolóxico. Eh, aí temos o, o alxibe, non? O Pozo da Ferradura, que era onde iban a, a apañar auga, non? Entón, bueno, eran unhas condicións realmente moi, moi, moi duras, non? Que queremos reconstruir tamén arqueolóxicamente. Temos localizado, por exemplo, a, a Casa do Baño das Mulleres, que é como un dolmen megalítico, non? Que se preservou ata día de hoxe. Isto que estamos vendo? Isto que estamos vendo. Dice, para... É unha arquitectura totalmente orgánica, non? É algo parecido sido que vimos no Valle dos Caídos. O que vimos caídos. en Cuelga Muros ¿no? Estánme recordando as, as choupanas das que nos falabas que tamén eran das sí, familias sí. dos que estaban ganipresos. Claro, é ¿eh? como botan máo da arquitectura vernácula, como é unha volta ao, ao pasado ¿no? pero hai miles de anos ¿no? entón, bueno, mil persoas nun sitio sempre deixan rastro arqueolóxico. isto é bastante difícil documentar algo pero, bueno, de feito, na fin de semana que vem temos unha actividade con netos dos refugiados que fan unha ruta desde Jerez dos de Caballeros en homenaxe, digamos, aos seus avós e, eh, eh, bueno, pois pues vamos a, a recoller estes testemunhos in situ, no? que nos van a indicar onde estaban as distintas áreas de actividade, uh -huh. etc. E no futuro, o que se quere é que o goberno portugués pues, declare estes campos monumento nacional. No? É un pouco o objetivo no? de recuperarlos como lugares de memoria. Ou no? de como a arqueología eh, foi ampliando e abarcando outros espacios que non son só os de furar, catalogar, elevar a un museo. Estás falando de charlas, estás falando de entrevistas cos serdeiros, sí. estás sí, sí, falando sí, sí, xa de, de dignificar certas eh, historias ou certos momentos históricos eh, e iso é, un, é un, tamén un logro da arqueoloxía no? no último tempo Pois pues sí, a verdade, bueno, temos que ver que, por exemplo, a raya luso española está sendo estudada desde a socioloxía e a xeografía humana, claro. pero é certo que en arqueoloxía sempre se centra nos grandes monumentos ou nos castelos aí que, que conformaron esa, pois, pues, la guerra da restauración do século XVII, por exemplo en cambio esta nova arqueoloxía sí que está a procura, eh, aparte, bueno, a historia militar da guerra civil española é moi androcéntrica moi machista, os varóns parece que son os protagonistas non? entón nos, pola contra coa a miña compañera Dulce José que é a antropóloga co do proxecto, o que imos a procura desas crianzas, deses nenos e desas mulleres Que, eh, ¿Que autoorganizaron auto un, un, claro. un campo de supervivencia eh, que fue la garantía, digamos, de que esta gente pues, pudiera asumir. Estamos viendo uh, nombres escritos sobre Sí, en el Castelo nombres. de Núdar hay, hay grafitis de estos refugiados, ¿no? eh, hay con grafía típica de los años 30. Y dicen, bueno, eh, poquillo, po, vamos a excavar también un chozo de la tía Chica. La tía Chica era una señora muy mayor que colaboró con dos, eh, Dulces Humores en los 80-90, Samorreo. Y él era pequeñita, eh, desde Azuacho Pan había. e axudaba os refugiados. Entón vamos a escavar esa, esa choupana da tía Xica, ¿no? que para nos é, é máis importante que unha catedral, claro. Pois, xa ves. <laughs> eh, sí. Xur, Xur, un placer sempre. Sabes do que nos vas a falar? En que te dias? Pois pues mira, vamos a seguir pola raya e mos ir a un pobo, Camelo da Raya, que foi un pobo galego ata o século XIX, que houve un combate no ano 46 e escavamos tamén unha casa que foi bombardeada polo xerto portugués no Perfecto. ano Perfecto. Gustou xa nos a, a noso, a noso, plato novo, porque non o sí. dixemos, pero que hoxe estreamos plato en zigzag, sabedes que é grande como o mundo, pero nos, bueno, estamos un poquinho máis afastados Pero, pero bueno estamos sí, en sí, sí. pero bueno aguanta aguanta esto aguanta ah, no, no aguanta. <ríe> <ríe> si puedo certificar que está bien pues aquí estamos desde aquí desde este plato nuevo marchamos ya marchamos con lluvia de abril que último tema de Manu